o noso compañeiro e teclista Xosé Manuel vai nos interpretar unhas peciñas aí no piano mentras se prepara. Podo vos decir del que esta pasión do teclado a él non lle naceu a él, a cousa rara que detrás de un gran home haxa unha gran muller, ¿sí? Entonces a muller dela lá polo ano 2001, xa choveu, tuvo unha ocurrencia, que raro unha muller ten unha ocurrencia, e buscoulle unha diversión, porque as mulleres pensan, non ten ocurrencias, pensan. Ocurreuse de mandalo a unha academia de música, donde estudiou piano e guitarra. Era na Aula Eléctrica de Vigo. Confesa él mismo que o convirteu en melómano. Co paso do tempo foi montando un pequeno estudio musical onde elabora a secuencia os temas que despois toca nos concertos, en centros culturais, asociacións de veciños, centros de beneficencia, de maiores, donde invitan a tocar, e vai onde invitan a tocar, e o fai sempre de forma altruista e desinteresada. E aquí tendes a Xosé Manuel. Non vos digo que vai tocar porque non o sei, porque isto do directo conleva moitas cousas. Pensa un cantar unhas cancións e despois resulta que hai que cantar outras. Pois el creo que pensaba tocar unhas pezas e agora vai tocar outras. Así que, Xosé Manuel, por favor, cando queiras, un aplauso para este home, que é un valiente, porque actuar en solitario ten o seu aquel, donde se equivoque de viviño, alá vai. Veña, Xosé Manuel, ánimo.